Xa está todo preparado para que o domingo 28, o último deste mes de outubro, chegue de novo a gran cita deportiva organizada polo Grupo Correo Gallego e que vai pola súa edición 41. Falamos, como non, da carreira pedestre popular incluída no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo e que volverá a reunir nunha gran xornada a nenos e maiores, a amateurs e profesionais. Se alguén fai actualmente un estudio, pois non pode facelo con rigorosidade sen ter en conta pois esta gran carreira que xa alcanza os 41 anos de vida e, por suposto, forma parte xa do patrimonio do noso deporte galego. Por descontado, unha gran satisfacción dende a propia Federación Galega de Atletismo por ter esta proba no calendario, unha proba oficial, unha proba que enriquece xunto con as 185 probas que temos instaladas no propio calendario, pero neste caso unha proba importantísima. 40 años de historia de Galicia e de historia de Santiago. Esta historia que hace que seáis pioneros porque es una carrera que también transmite valores como el sacrificio, el trabajo, el trabajo en equipo, y Santiago es una de las ciudades en donde todo ese tipo de valores se conjugan tamén en esta carrera, ¿no? E ademais é unha proba, penso que con un sentido familiar, ¿no? Que permite ademais participar dende amateurs ata xa máis profesionais e un pouco o ritmo que vaya marcando cada persoa, independentemente de todas as carreiras que puderon aparecer. Penso que esta forma indiscutiblemente xa parte do ADN da cidade. A proba foi presentada na sede do Grupo Correo Gallego coa presenza de representantes da Corporación Municipal Compostelá, do mundo do deporte e das empresas patrocinadoras. É unha honra estar un ano máis aquí con todos vos. Das 41 edicións que van, eu lembro que na maioría xa estivemos nos presentes. Este ano vamos a continuar cunha iniciativa que tivemos no ano pasado, que funcionou moi ben, que está relacionada ca recollida de residuos. O ano pasado colocamos unhos contenedores para que os corredores no avituallamiento e nas probas no final, ao utilizar a bebida, pois podersen botar o lixo que queda dos envases a contenedores específicos para ese fin. E pensamos que é unha cousa moi importante para concienciar a toda a sociedade que un pequeno grande arena pode ser moi importante. Este ano continuaremos con eso, esperamos que recoller todavía máis residuos dos que recollemos o ano pasado. Estamos en este momento en máis de 2100 digamos, actividades tanto deportivas como culturais, pois defendendo tamén os hábitos de vida saudáveis. Este é un gran evento, digamos, dentro da nosa participación, bueno, pois claro que nos gusta estar aquí e, bueno, tamén temos unha representación en Santiago. Estamos encantados de volver a colaborar oxalá sigamos facendo moitos anos. Para nós é moi importante nun evento destas características que nos besan tanto. É moi bo, creo que é moi importante. E aquí estamos outro ano e volveremos a estar o seguinte se queredes contar con nos. Estamos moi contentos. Vamos a poñer 2-3 coches de exposición, logo o cronómetro tamén vamos a levar un coche, un dos máis populares da nosa marca, e bueno, para que se vexa que a xente podes animar a preguntar, a indagar, subir no coche. O prazo de inscripción se abrirase o día 6. Como novidade, o chip nesta ocasión non irá nas zapatillas, senón na parte traseira do dorsal. Na carreira colaboran máis de 500 voluntarios entre a Policía Local, Protección Civil, Cruz Vermella 061, Policía Nacional, Scouts e alumnos do Bacharelato Internacional do Instituto Rosalía.